Os expertos din que o intercambio de agasallos entre seres, clientes ou amigos queridos fai que liberemos sustancias químicas no cerebro que proporcionan prazer e felicidade. E aínda que acertar pode volverse misión imposible, o importante do agasallo son as mans que o entregan. Por iso, de parte de todas as mans que forman o equipo de Caixa Rural Galega, queremos desexarvos unhas felices festas e un próspero 2024, no que sigamos labrando un futuro xuntos. Caixa Rural Galega, comprometidos contigo.